A festa do Labrego, que se celebrará o próximo día 13, xa ten cartel definitivo. A festa comenzará ao redor das 10 da mañán co encendido da alquitarra que farán os augardenteiros de Ribeira. Abrirase ás 10:30 a feira tradicional con produtos típicos do campo e postos de artesanía. A partir das 11 haberá grupos de gaitas no campo da festa. Ás 12 menos cuarto haberá unha exhibición de baile clásico a cargo de Son do Dans. E a 1 menos cuarto un concerto da banda de música cultural da Estrada. Xa a 1:30 terá lugar o pregón a cargo do historiador don Ramón Jaudenes Peña, ademais da ofrenda floral ao monumento do Labrego. Ás 3 haberá un espectáculo de animarrúas. Durante toda a tarde haberá un parque infantil gratuito con hinchables, touro mecánico, etc., ademais de xogos tradicionais. Ás 6 actuará o grupo de teatro Disquevín, coa representación da obra A Tía Lambida. Xa ás 7 actuarán os que hai, ás 7:15 as cantadeiras das de Bullo e ás 8 menos cuarto regate de Matamulleres. Xa ás 8:15 terán unha segunda actuación as cantareiras das de Bullo. Ás 9 menos cuarto será o remate dos xogos cunha gran festa da escuma. Ademais, haberá un xantar popular a mediodía e durante toda a tarde un tren turístico gratuito dende o campo da festa ata a Praza do Concello, ida e volta. Xa ás 9:15 haberá unha degustación gratuita de porco á brasa e ás 10 haberá unha gran queimada tradicional e conxuro.